nesta zona ata 90.000 kilos de cereixas. Explicábame que se vivía delas e do viño. A xornalista Manola Porto Arias foi a encargada de dar o pregón da Feira das Cereixas e do Viño de Belesar. A comunicadora radiofónica que traballa dende hai 27 anos trasladando a información da terra de Lemos e da Ribeira Sacra a milleiros de oíntes fixo unha louvanza da idiosincrasia deste singular paraxe á beira do Miño. Os produtos locais representados neste caso polo viño e as cereixas foron postos en valor nun discurso cargado de mensaxes positivas ao tempo que reivindicativas. O desenvolvemento social e económico pasa polo autorrecoñecemento da cultura, pola crenza na terra e pola aposta turística sustentable. Porto nada no bolo é unha veciña máis da Ribeira Sacra, onde ten contribuído a través da súa profesión o progreso dunha área que hoxe todos recoñecemos. O papel dos medios tamén é un pouco eso, achegar a realidade do territorio no que estamos asentados. É unha pena que non haxa máis información local aínda nos medios nacionais da que hai e poñelos no mapa tamén, axudar a decir que isto é importante, que se fagan as cousas, que se axuden a promocionar pois producións como o viño ou as cereixas. Estamos celebrando 13 anos xa dun evento que ten moito mérito porque non están concellos como fan habitualmente no resto das feiras organizando eventos, senón que son asociacións nun sitio pequeniño con moi poucos veciños e que intentan eso, facerse un oco nun amplo programa de citas que temos aquí nesta zona e axudando a crecer o territorio tamén, non? Bueno, son 26, 27 anos os que levas traballando na comunicación nesta zona, na Ribeira Sacra. Supoño que ti eres un testemunho perfecto da evolución, non, de todo isto, do que antes non se chamaba case Ribeira Sacra, poucas persoas utilizaban, non, ese nome para denominar este territorio, agora chamamos de Ribeira Sacra, sabemos o que é. Que importancia e que labor queda por facer cos propios veciños desta área para que valoremos esta zona e o que temos? É complicado, pero bueno, cando eu cheguei a Monforte no ano 91 estaban dando os primeiros pasos a indicación xeográfica protexida de viños da terra, aínda non era denominación de orixe, e para min sempre o dixe, foi unha das mellores noticias que den no tempo que levo en Monforte, que se creara algo que conseguiu naquel momento agrupar, facer territorio, crear Ribeira Sacra, porque daquela cando tiñamos un mapa da provincia de Lugo, chegar a Doade, Ourense aparecía blanca, non había ni sequera esa unidade de territorio que hoxe representa o mapa do conxunto da denominación. Que nos queda por facer? Creer máis no que temos, non lle damos valor ao que temos. Calquera das persoas que nos visita, que veñen de fora, sempre falan da importancia das cousas que temos, de que é un paraxe fenomenal, moi fermoso, pero seguimos sin creérnolo. Eu creo que mentras nós non estemos convencidos da importancia que isto ten e do valor que isto ten, se nós non o creemos, ninguén vai tirar por nós, ninguén vai axudar a que isto saia para adiante. Belesar representa moito nun sitio tan pequeniño, un pobo tan singular, que ademais está entre dous concellos, entre dúas comarcas, representa un pouco todo iso, non? Belesar, Doade, Belesar é un pobo fermoso. Eu sempre me chamou a atención esta localidade. É un sitio no que cando ven alguén a visitarme de fora sempre pasamos por aquí porque é un lugar espectacular. E sí que representa un pouco a unión, é un paraxe fenomenal, é un pouco, digamos, un símbolo. Temos o viño, na Ribeira Sacra hai viño, temos o románico, na Ribeira Sacra hai románico, temos as cerdeiras, que é algo que temos aínda que poñer e reivindicar máis porque é unha riqueza importante para esta zona que non acabamos de aproveitar todo o que deberamos. E sí, é un símbolo de unión Belesar tamén, non? Aínda que no seu día din que había esa rivalidade entre os papeiros, bueno, en fin, que só hoxe é un símbolo de unión máis que de rivalidade, e é un lugar que paga a pena visitar, vivir e que non esmoreza nunca. Non podemos deixar as palabras de compañeirismo e alento que a profesional actualmente directora de Onda Cero Monforte dedicou ao a veces duro traballo dos medios de comunicación local e, en concreto, a esta casa e a súa audiencia. Felicidades polo traballo que está facendo a Tele20, que eu sei o traballo que representa manter un medio de comunicación, unha televisión local, porque, bueno, me tocou estar durante 16 anos nunha, e, bueno, non sabemos o luxo que temos con manter esta xente aí, día tras día, seguindo a información e contándonos as cousas que temos máis próximas a nós, que ao final tamén son as que importan. Moito nacional, claro que sí, pero o local tamén importa e reivindicamos a programación, a información local tamén dende aquí, así que parabéns para Tele20 e toda a xente que a sigue,
e que fai e espero que siga crecendo moito máis.